poñendo disco. Eran tempos que xa están borrados da memoria, da memoria da maioría dos seres humanos, pero que nós ainda recordamos. Recordamos ainda cando se bailaba música lenta nas discotecas. A mí sucedeume que nunha apenas tarde, nunha discoteca, eu, cando empezaba a soar unha canción lenta, sacudí, a pedirme bailar a unha moza, pregunteille, bailas? Dixo que sí, estábamos bailando, mirando os ollos fixamente, dixo que ollos máis lindos tes. Ela contestou, bueno, o importante é ter salud. Dende aquela, dende esa resposta, a miña frustración acrecentouse e dediqueime a escribir novelas, a escribir versos, é unha historia absolutamente real. Entón, cando sentíamos unha necesidade urgente de comunicarnos con alguén a quen queríamos, pois non nos queda máis remedio que acudir a unha cabina telefónica. Na miña vida, a cabina telefónica estaba na Praza Maior. Eu salía da discoteca na que traballaba ás 4 da mañá e marcaba o número de teléfono da miña namorada. Era a miña namorada, era unha correspondencia aquí a min cara a ela, pero de ela cara a mí. Creo que se chama correspondencia inxectiva. Non sei se ainda existe unha matemática. Entón, eu acudí a cabina, marquei o seu número de teléfono, tampouco existíamos prefixos, de novo e tolto, marcaron directamente. Ela unha noite cansou e dixo, policía, ayúdeme, un loco me amenaza cada noche recitando poemas.